esa é a miña vida. Xa estou aquí. Chegaches tarde. Porque xa sabía que non me necesitabas. Hipócrita, calquera diría que non fuches ti. Eu dinche un bo consello, e ti seguíchelo porque se conviña. Sería mellor que moderas antes de enamorarme de Lela. Non te queixes, aviseite a tempo. ¡Mentira! Díxenche que os vellos non deben de enamorarse, e ti non me fixeches caso. Xa era tarde. Non sería tarde se tiveras caledre. Por que non me avisaches a tempo, cando ainda non estaba namorado? Eu non vou onde non me chaman. Chamei por ti! Chamaches! Todos chaman por min cando se enamoran e perden o xuicio. Entón sería mellor que aconsellaras ao carabineiro e non a min. Ni así te salvabas. Lela queríame! Xa se ve que aínda non se che refiou o corpo. Leva enganábate, parvo! Entón, fixen ben en matarme. Fixeches, e non te queixes, porque morreches en dor. Grazas á miña cencia de boticario. É ao meu consello. Custa moito deixar a vida aínda que se aborreza. Mais che doería morreres dun cólico miserere, poño por caso. Custoume moito deixar as miñas irmás. Queríaslle máis a Lela. Quería! O peor é que ela non cho agradece. Porque non sabe que me matei por ela. Ainda que o soupese. Pensas que é tan ruín? Penso. Entón, por que me matei? Por namorarte de vello. Eu puiden namorarme de mozo, pero... Por que non o fixeches? Por non abandonar as miñas irmás. E se como así, abandoáchelas. Xa son vellas e deixolles a botica. Sen o boticario. Logo estarán comigo. Deixo coidarei meu, descoida. Agradezocho. A vida dos vellos pouco dura. E menos cando hai ganas de morrer. E cando eu dou un consello. Valente favor. Estás pesaroso do que fixeches? Eu non che podo responder. Pregúntallo a miña alma. Eu non falo coas almas. A miña marchou cavilosa. As almas sempre son cavilosas. A miña ben leda era. Cando a tiñas dentro do corpo, antes de enamorarte. Foi ela quen se enamorou. Estás seguro? Xa comezo a resfriarme e perdo a memoria de certas cousas. Asiña ficarás en paz. Que así sexa. Están as rúas molladas de tanto como sober. Déxate, que teño moito que facer. Vaite logo. Adeus, Saturio. Das meninas dos teus